todos e a todas. Quería comezar por amosar a miña solidaridade coas persoas que foron detidas onte a raíz da manifestación dos mariñeiros do Cerco e que foron postas en liberdade esta tarde. Un intento máis, un intento continuado de criminalizar calquer protesta social, deliberadamente a táctica de criminalizar estas protestas e a miña solidaridade con esta xente que evidentemente non pasa un bon trago cando é detida, elevada ao calabozo, ás dependencias judiciais, etc. Nos ambientes violentos nos que eu me movo se sol escoitar unha frase que a mí me parece moi boa, que se di que nós non somos antisistema, senón que o sistema é anti-nós. Eu tamén creo eso, que temos un sistema que é anti a maioría da poboación deste país. Tamén se tratou de criminalizar os movimentos sociais que reclamaban o dereito das persoas a gozar dunha vivenda. Criminalizouse a Ada Colau e a plataforma de afectados pola hipoteca, chegando incluso membros do Partido Popular a comparados con ETA, simplemente por facer o único que nese momento, nun momento de desesperación, podían facer, que é facerse oír, donde podían. Facerse oír a dar donde podían. Xa que lles cerraban as portas, que en teoría eran as que levaban a solución democrática aos seus problemas, foron a dar donde puideron, simplemente que as súas voces, que as súas más, que os seus corpos, e foron comparados con ETA. Ben, nos en xeral defendemos que na política hai que facer cambios radicais e profundos. Na política de vivenda tamén ten que haber un cambio radical. A vivenda ten que convertirse no que di a Constitución, que é un dereito de todas as persoas que viven no Estado español. Un dereito ao uso dunha vivenda, non un dereito á propiedade necesariamente, senón o dereito ao uso dunha vivenda. E é que as consecuencias que estamos a vivir agora, despois do estupido da burbulla inmobiliaria, non veñen de hai dous días, veñen dun sistema que está arraigado ao franquismo, que fomentou a propiedade sobre o aluguer, que fomentou a propiedade sobre o dereito á vivenda, e que foi convertindo a vivenda nun dereito fundamentalmente especulativo e un ben económico frente a un ben de disfrute das persoas. A democracia continuouse con este modelo, un punto álxido, na lei do solo do 98, na desregulación constante dos mercados hipotecarios, na falta de control sobre os bancos, na concesión de hipotecas. En este período da burbuña inmobiliaria houve xente que se enriqueceu indecentemente, pero a maioría das persoas deste país endebedáronse e moitas delas quedaron excluídos deste mercado. Moitas delas, a raíz do estoupido da burbuña inmobiliaria que ven desde Estados Unidos, coas hipotecas subprime, víronse na rúa. Máis de 400.000 persoas desde que estaba a burbuña inmobiliaria quedaron na rúa sin vivenda e moitas delas endebedadas ainda por riba cunha débeda que normalmente será de por vida. Xente sin vivenda nun país con 3,5 millóns de vivendas baleiras. Nun país onde se tomaron decisións trascendentes para rescatar bancos, para rescatar inmobiliarias. Nun país onde a ciudadanía vía eso, simplemente, non fai falta máis que mirar, que xente na rúa, bancos rescatados. E nos, como decimos, non renunciamos a atacar de raíz os problemas, mas non é a intención desta iniciativa, posto que esta iniciativa simplemente significará, en caso de aprobarse, un pequeno paso, un avance, medidas paliativas, en que non propoño esta iniciativa como solución definitiva aos problemas de vivenda, pero sí que queremos que un avance, e por eso a proponemos. Nos hubiera gustado que a directiva europea fose máis alá, garantizase máis os dereitos da ciudadanía, atacase máis o que o mercado das deudas hipotecarias, porque ao final sempre hai unha contradición de intereses. Evidentemente, por un lado están os intereses da xente de disfrutar da vivenda e por outro lado está os intereses dos bancos, das grandes inmobiliarias. A directiva europea, da cal pedimos a transposición inmediata, sin máis dilación, aplicarase aos contratos de crédito garantidos por unha hipoteca ou por outra garantía comparable utilizada nun Estado membro, así como aos contratos cuxa finalidade sexa adquirir ou conservar dereitos de propiedade sobre terrenos ou edificios. As novas regras adaptaranse aos distintos mercados hipotecarios dos Estados membros.
Ainda que, sobre todo a información, o consumidor terá que presentarse un formato homoxéneo en toda a Unión Europea. Dentro das medidas que para nós nos parecen avances, pois está un período obligatorio de reflexión de 7 días antes de asignar un contrato hipotecario, ou ben do mesmo período de 7 días para retratarse tras a asignatura, segundo decida cada país, demoras en relación cos desafiuzamentos coa exigencia de facilitar a dación en pago, evitando sobre el endebedamento a longo prazo, é dicir, tomar medidas en función da renta das familias para que os, as economías familiares non queden condicionadas únicamente ao pago da vivenda, que poidan significar un tanto por cento límite, a flexibilidade, polo tanto, a amortización da débeda, e depois medidas relativas aos préstamos irresponsables, é dicir, garantizar o estudio do risco cando se conceden as hipotecas, garantizar que non haxa cláusulas abusivas, de prohibición de condicionamento dos préstamos de garantías e prestacións dos inmobles. Por tanto, nos pedimos que se empece xa a traballar na transposición, porque se sean pasos máis importantes ou menos, son pasos adiante que nos creemos que nun caso tan delicado como este debe se de dar. E debe se dar, ademais, por outra razón adicional, e é que as medidas que para nós adoptou, as medidas que adoptou o Goberno do Estado, que para nós foron máis ben cosméticas e a remolque dos movimentos sociais, incluso con algo tan gráfico como tramitar a IRP asinada por 1.400.000 persoas e reducir o seu contido prácticamente unha parodia, esas medidas do Goberno do Estado non están a ter resultados significativos, pola razón de que non se quere encarar o problema de fondo nin adoptar solucións reais a fin de non afectar negativamente o mercado das cédulas hipotecarias. Os datos demostran que as medidas do Goberno só foron cosméticas e non solucionan o problema. En 2013 houve máis desafiuzamentos que en 2012. Actualmente hai 600.000 familias neste país atrapadas en hipotecas con máis valor que as súas vivendas. Según os datos do Banco de España, no terceiro trimestre de 2013, a morosidade das familias era do 5,6%, mentras que un ano atrás era do 3,48%, é dicir, está subindo. E nos creemos que a solución pasa por tres eixos para unha solución real, que un plan para ter un proceso de reestructuración das débedas hipotecarias das familias, unha lei da segunda oportunidade que hai en moitos países de Europa, e poñer o Sareb a traballar como un mercado social da vivenda. Nos creemos que iso debe ser aproveitado a transposición desta directiva para avanzar máis, evidentemente, nos dereitos das persoas, e tendo en conta que é un problema moi sensible e moi importante, e que o tempo aquí tamén é importante. A razón principal da nosa iniciativa que xa presentamos en comisión, parece ser que é demasiado pronto, espero que esta vez non sexa demasiado tarde, pois é simplemente esa, calquer un día gañado, un mes gañado, é importante para as persoas que están a vivir este problema, e por eso solicitamos con toda a esperanza do mundo o apoio de todos os grupos, porque creemos que de xustiza afrontar con rapidez a solución destes problemas. Nada máis, moitas gracias.